Cantando a nosa terra. Esta é a segunda parada, o segundo acto deste programa de concertos que iniciouse alá polo 18 de outubro nun marco incomparable como é o entorno do Pazo de Mos, e este espectáculo que intenta unificar varias das moitas boas cousas que temos nesta terra. A nosa xente, tamén a parte cultural, a forza cultural que ten este Concello de Mos e, por suposto, o Camiño de Santiago que atravesa o noso Concello, camiño desa Catedral de Santiago e que tantos e tantos peregrinos fan que pasen por aquí e que descubran todo o bo que ten este Concello. Andrea Pousa, a banda xuvenil de Torroso, Antonio Barros e tamén as cantareiras, as pandereteiras, Sobreira de Torroso, van a volver a facernos vibrar. A nós, seguro que a todos os que nos están visitando, a todos os que nos están seguindo a través das plataformas digitais, tamén van a poder disfrutar nas súas casas pois na comunidade do seu sofá ou como eles queiran. Como saben, dicíamos, esta é a segunda parte deste concerto que intenta unar toda esa cousa boa e vamos irlle comentando pouco a pouco todo o que vai ir pasando ao longo do programa. Gracias á alcaldesa Nidia Arévalo por estar aquí, aos membros da corporación, a Félix Rodríguez, deputada no Parlamento de Galicia, e a todos vostedes. Así que comenzamos, e se queren vamos a coñecer un pouquiño máis polo miúdo quen é a banda de música de Torroso, aínda que todos vostedes xa o saben para aqueles que nos estén seguindo. A banda de música xuvenil de Torroso fúndase no ano 87 como iniciativa do Centro Recreativo e Cultural de Torroso a partir da Escola de Música da parroquia. Dado o auxe e interese pola música, dótase de oficialidade a escola anos despois e inaugúrase o Conservatorio Profesional de Música de Torroso. A banda de música participa en numerosos certames onde acada importantes premios como o terceiro premio no concurso internacional Vila de Aranda e diversos premios en concursos provinciais e autonómicos. Ademais, organiza intercambios culturais por toda a península e dende o ano 1999 organiza o seu propio certame de bandas no Concello de Mos. A primeira obra que vai interpretar a banda sola para darnos a benvida é Bagaxes, de Carlos Rodríguez Torres, un pasodoble do compositor pontevedrés, como lle decía, Carlos Rodríguez, instrumentista da banda de Salcedo, que foi un dos finalistas do cuarto concurso nacional de composición de pasodobles maestro Francisco García Muñoz. Sen máis, donas e cabaleiros, quedan na compaña da banda xuvenil de Torroso baixo a batuta de Ángeles Lorenzo.
Pois deste xeito comeza este concerto cantando a nosa terra. E para todos aqueles que xa nos seguiron naquela primeira edición o 18 de outubro e para os que non, os que xa nos seguiron saben o que ven agora, que van a disfrutar realmente. Para que os que non todavía non nos disfrutaron, quero lles dicir que para este concerto especial a banda de música convidou a grandes artistas coñecidísimos tamén nesta terra e queridísimos neste Concello de Mos, que o que veñen a facer é a colaborar, a poñer o seu grande area para que este cantando a nosa terra se cadra todavía máis especial e máis neste tempo. E agora imos a recibir precisamente a Andrea Pousa, cantante, melódica, lírica e actriz, nacida en Tomiño, Pontevedra, e aos seus 15 anos foi seleccionada como unha das voces femininas destacadas de Galicia no Festival da Canción. Tamén participou no proxecto educativo Ponte nas Ondas para a divulgación do patrimonio cultural galego-portugués. Andrea Pousa é rica e poderosa en creatividade, sensibilidade, dozura e temperamento. Ten a capacidade de converter cada canción nunha obra de arte viva, sensitiva e transformadora. Ven de presentar fai poucas datas ao seu sinxelo axendados e tomen nota, mañá ás 6 da tarde na súa canle de YouTube, Andrea Pousa Oficial vai estrear Alalá Meigo, un videoclip que precisamente ten a Mos e a esta terra e a estas xentes como protagonista. Así que mañán ás 6 da tarde no seu canle de YouTube, atentos a esa presentación. E tamén o próximo 2 de marzo vai presentar o seu disco Retornos, no que colabora o Concello de Mos, tamén a Fundación Pazo de Mos e tamén a patrocina a Xunta de Galicia a través do programa do Xacobeo 2021. A actriz do ano pasado na película El Niño Dios e ven de presentar agora tamén con Antonio Durán Morris e o Bruxo Queimán, que tamén o temos
por aquí un videoclip da Ribeira Sacra, así que moi atentos a todo o traballo desta magnífica cantante, para quen vou pedir un fortísimo aplauso e pido tamén que acceda xa a este escenario. Gracias, Andrea, por estar sempre aquí e por querer tanto esta terra. E a obra que nos van interpretar agora é nada máis e nada menos que Negra Sombra, letra de Rosalía de Castro e música de Juan Montes. Rosalía de Castro inmortalizou a súa angustia vital a través das letras do seu poema Negra Sombra, pero o lucense Juan Montes, o seu coetáneo, soubo expresar con música todo o sentir da poetisa ao punto de que a peza neste ano 2020 cumpre 125 anos e convertiuse noutro himno de Galicia. Negra Sombra.
Fantástica esta intervención de Andrea, que despois vámola poder ter aquí de novo. Comentábame agora que gracias tamén a ese videoclip Alá Meigo que mañán estrea Andrea, vaise ver a Terra de Mos pois alá por todo o mundo, Puerto Rico, Panamá, Estados Unidos, porque a través de América TV vais estrear tamén ese videoclip que leva a Mos tamén polo mundo. E agora agardo que teñamos moita xente conectada nesa retransmisión de YouTube, porque o que vai acontecer é realmente especial, porque xa que Mos non solamente temos, pois por exemplo, a galiña de Mos, sino que as nosas patacas, as nosas berzas, o noso millo sabe millor porque precisamente facemos cos sachos música. E agora vanse preparando por aquí os dous solistas, que son Roy García e Rubén García, e sí, precisamente o que lle estou contando é verdad. Agora vamos a disfrutar da obra Semente dun home sabio, de Adrián Silva Magdalena, que é unha obra para dous sachos e banda, que van a tocar aquí estes dous magníficos percusionistas. Adrián Silva Magdalena, compositor e flautista nado en Barro, no ano 1984, comeza a súa carreira musical na banda de música xuvenil desa localidade e actualmente é frauta piccolo na banda de música municipal da Coruña e membro do Quinteto Rubato. Así que agora disfruten e tamén vayan mirando ben para facer vostedes na súa casa cos sachos o que van facer estes dous homes. Semente dun home sabio.
Fantástica esta obra, esa interpretación de Rubén e de Roy, que ademais de ser grandes músicos son pai e fillo. Deben ter o mellor xardín e as mellores leiras de todo Galicia. Seguro, seguro, non hai dúbida. Se fan isto co Sacho aquí, o que non farán na terra. Recibimos agora de novo a Andrea Pousa, que pode xa ir entrando a este escenario para compoñerse para a seguinte peza, que vai ser precisamente, se antes era Negra Sombra, agora outro clásico dos clásicos, Lela, letra de Castelao e música do mestre Rosendo Mato Hermida. Interpretamos os sublimes versos de Castelao en Os vellos non deben namorarse coa música de Rosendo Mato Hermida, nado en Vilalba en 1914 e fallecido en Santiago no 1994, que foi o primeiro que puxo a música a este poema para crear unha canción que se converteu nun icono da cultura galega. Con todos vostedes, Lela. As tuas palabras, dame o verme do teu corazón, dame lume das tuas miradas, dame a vida do teu doce amor, dame lume das tuas miradas, dame a vida do teu doce amor.
Non me digan que non teñen a pel de galiña, emoción en estado puro. E recibimos agora a outro compañeiro, outro amigo, outro mosense orgulloso da súa terra e que nos fai sentir a todos orgullosos tamén cando miramos pois levar Mos polo mundo adiante e tamén por as televisións. Voulle pedir que vaya cedendo un fortísimo aplauso para Antonio Barros. Gracias, Antonio, por estar aquí un día máis, sabes que estás na casa. Antonio nace en Mos no ano 1990 e da man da directora da Coral Polifónica da parroquia comezou a traballar a técnica vogal e a respiración. No ano 2008 comeza o seu mundo na verbena galega participando en orquestas como Los Trovadores, en de La Coruña, Orquesta Miramar, Orquesta Estelares e outras. Na tempada 2016-2017 participa en recantos no concurso do programa Luar da Televisión de Galicia e ese mesmo ano pasa a formar parte da Orquesta Cubo. Acaba de rematar, fai apenas uns meses, a súa participación nunha edición especial de recantos, chamada Recantos de Ouro, no mesmo programa de televisión tan coñecido como Luar. O que vai interpretar Antonio xunto á banda é a fantasía sobre tres temas galegos de Simón Couceiro Ribeira. Fantasía sobre tres temas galegos populares do compositor estradense, músico clarinetista da Banda Municipal de Santiago de Compostela. Esta obra que interpretará a banda de música Xumile Torroso será acompañada neste caso por Antonio Barros. Pasé cantando, o pasar por Camariñas, pasei cantando. As nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. As nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. Camariñas, ai que xa me vas camariñando. Camariñas, camariñas, ai que xa me vas camariñando. Por unha de Camariñas vivo no mundo, vivo penando. Por unha de Camariñas vivo no mundo, vivo penando.
miudiño, o que eu traio, eche un andar, miudiño, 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 o que eu traio. Mira como passi pola tua porta e mirei polo cerrollo alla entrada tua nai méteme un pau por un ollo, méteme un pau por un ollo, ay alelo, ay alalo. Sabedela? Apago candil, marica chuchus, apago candil que ten moita luz, que ten moita luz, moita claridad. Apago candil e vamos pra lá. Apago candil, marica chuchus, apago candil que ten moita luz, que ten moita luz, moita claridad. Apago candil e vamos pra lá. Dendemos para o mundo os grandes éxitos da cultura galega versionados de outro xeito precisamente que siguen facernos sentir esa pel de galiña exactamente igual que cando os escoitamos a primeira vez. Recibimos agora de novo a Andrea Pousa. E Andrea xunto coa banda van interpretar agora unha noite na Ira do Trigo, letra de Curros Enríquez e música de José Castro González Chané, interpretación dunha melodía do mestre Chané, compositor emigrado en Cuba. A letra da coñecida balada galega Unha noite na Eira do Trigo é o poema Cantiga de Manuel Curros Enríquez, escribiu en 1869, sendo estudante en Madrid con tan só 17 anos e o primeiro que escribía na súa lingua natal. Foi publicado no libro Aires da miña terra no ano 1880. O tema desta canción é a tristeza e finalmente a traxedia, cal
causada pola separación da parella cando o ingrato galán emigra a América, situación que tantas veces se repetiu na Galicia ao longo dos séculos XIX e XX. Andrea Pousa, a banda de música xuvenil de Torroso, unha noite na Eira do Trigo.
Pois continuamos con este concerto Cantando a Nosa Terra, organizado pola Banda de Música Xuvenil de Torroso e coa colaboración e patrocinio do excelentísimo Concello de Mos e tamén da Xunta de Galicia a través de Normalización Lingüística e tamén do programa Xacobeo 2021. E recibimos agora, como poden ver, que tamén xa se están preparando o grupo de pandereteiras Sobreira de Torroso. No ano 1995 creouse este grupo formado por integrantes do grupo de baile tradicional Ruada de Torroso. Formado por 10 componentes, o grupo participa en diversos concursos acadando incluso varios premios. Na actualidade asiste a numerosas romarías populares na comarca. E van interpretar, conxunto coa Banda de Música Xuvenil de Torroso, a Muñeira de Cadós, letra en música tradicional e arranxo de Juan Lois Diéguez, Muñeira tradicional recollida en bande. Ourense e que o compositor Juan Lois Diéguez arranxa para que a Banda de Música acompañe a este grupo de pandereteiras. Con todos vostedes, a Banda de Música Xuvenil de Torroso co grupo de pandereteiras Sobreira.
Fantásticas as pandereteiras Sobreira, Noraboa. E continuamos agora con outro clásico e recibimos tamén con fortísimo aplauso de novo a Antonio Barros. E o clásico que precisamente nos van a interpretar non é outro que Mi Tierra Gallega, letra e música de Ricardo Cerato e arranxadas por Prudencio Romo para o grupo tan coñecido e tan mítico en Galicia como Los Tamará. Disfruten. Que gardas tanta luz que hai no teu corazón, terriña galega, que cando a alba chega síntome preso do teu esplendor. Quen foi o pintor que uniu co seu pincel toda a cor verde sobre a tua pel? Quen debuxou as rías da tua paisaxe? Quen puxo nesa linaxe a vida errante do afiador? Só Deus puido crear o que ten na terra que me veu nacer. Só Deus puido poñer a cor e a luz que en Galicia se ve. Ainda que me atope lonxe, terriña galega, eu sei que xamais te esquecerei. Quen foi o pintor que uniu co seu pincel toda a cor verde sobre a tua pel? Quen debuxou as rías da tua paisaxe? Quen puxo nesa linaxe a vida errante do afiador? Só Deus puido crear o que ten na terra que me veu nacer. Só Deus puido poñer a cor e a luz que en Galicia se ve. Ainda que me atope lonxe, terriña querida, eu sei que xamais te esquecerei. Eu sei que xamais te esquecerei. Pois, donas e cabaleiros, continuamos agora e encaramos xa a recta final deste concerto cantando a nosa terra, que forma parte tamén de toda a programación de Nadal neste municipio. E mos o facemos pois cambiando de tercio pois cun bolero, pero non cambiando moito no sentido de que é un bolero completamente adaptado a gaita e banda. Lles vai a alucinar. É a obra Noites de Luna na Praia,
co solista Miguel San Román e unha obra musical a ritmo de bolero do compositor galego Ernesto Campos para gaita solista e banda de música. Ernesto, nado en Vigo o 11 de xullo de 1966, é un músico e compositor galego considerado de gran relevancia polo seu traballo creativo e novedoso no eido da gaita e o van a poder disfrutar con esta obra. Noites de lúa na praia para a banda de música e solista Miguel San Román. Fantástico, este bolero é fantástico, Miguel, con ese solo de gaita. E continuamos e recibimos agora de novo a Antonio Barros, que xa se pode ir dispoñendo neste escenario. E como dicíamos, este é un concerto que se titula Cantando a nosa terra, e falábamos ao inicio
Das cousas boas que temos, por suposto, no Concello de Mos e o Camiño de Santiago é indudablemente unha delas. A primeira edición o fixemos o carón do Camiño de Santiago nese marco incomparable do Pazo de Mos e precisamente agora vamos a viaxar a Santiago cun clásico, con outro clásico da cultura galega, a Santiago Boi. Letra e música de Ricardo Cerrato e arranxadas por Prudencio Romo para o grupo Los Tamara. A Santiago Boi e a miña terra galega quizáis son as dúas cancións máis coñecidas do grupo Los Tamara, banda de pop formada en Noia, na Coruña, e que foi enormemente popular nos anos 60 e 70, como ben saben, facendo unha nova forma de música popular galega, incluindo poemas dos grandes escritores da nosa lingua. Son orixinais de Ricardo Cerrato, amigo de Prudencio. Prudencio Romo fixo os arranxos que acabaron por facelas famosas, aínda que moitas veces non se lle atribuíron. Con todos vostedes, a Santiago Boi. Santiago vou lixeiriño camiñando e co meu paragüiñas por si a chuvia me vai mollando. A Santiago vou lixeiriño suspirando pola miña Carmela que en Compostela me está esperando. Vou subindo montañas, cruzando vales, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia xa estou chegando. A Santiago vou, a Santiago vou, como un peregrino polo camiño da ilusión. A Santiago vou, a Santiago vou, e coa miña Carmela en Compostela me quedo eu. A Santiago vou lixeiriño camiñando e co meu paragüiñas por si a chuvia me vai mollando. A Santiago vou lixeiriño suspirando pola miña Carmela que en Compostela me está esperando. Vou subindo montañas, cruzando vales, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia xa estou chegando. A Santiago vou, a Santiago vou, como un peregrino polo camiño da ilusión. A Santiago vou, a Santiago vou, e coa miña Carmela en Compostela me quedo eu. La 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 la. A Santiago vou, eu vou. Muchísimas gracias. Fantástico, Antonio e a banda con ese a Santiago Bou. E agora imos Corrillachavos de Xaquín Xesteira, unha muñeira tamén que vamos a chamar tamén para que se dispoñan xa por aquí os seus solistas. De novo, Miguel San Román na gaita, Roy García no tambor e Ricardo González no bombo. Un fortísimo aplauso para eles.
Dicíamos que vamos ahora a interpretar o Rilachavos de Xaquín Xesteira, unha muñeira arranxada para dúas formacións tradicionais galegas, o grupo formado por gaita, tambor, bombo e tamén a banda de música Xaquín Xesteira, nado en Cambados, profesor de gaita e percusión na Escola Municipal de Música Folk Tradicional de Vigo e membro do grupo folk Treixadura. Sen máis, o Rilachavos. Fantástica esta intervención do Rilachavos e dicirlles que ademais de Miguel coa gaita, de Roi co tamboril e de Ricardo co bombo, estaba Fanny tamén coa pandeireta. Un fortísimo aplauso para todos eles.
Pois ben, donas e cabaleiros, vai tocando o seu fin este concerto cantando a nosa terra no que quixemos, pois en dúas sesións amosarlle ao mundo e precisamente as novas tecnoloxías así nos lo permiten, adaptándonos tamén aos tempos, ensinarlle ao mundo todo o bo que sabemos facer en Mos e que dende logo sempre poñemos gala. Antes de poñer o broche final e aproveitando que temos tamén con nos a nosa alcaldesa Nidia Arévalo, pois quería invitarla a que tome a palabra para felicitar o Nadal tamén a todos os mosenses. Bueno, moi bons días, casi tardes, xa veciños, veciñas que están aquí presentes e os que nos están vendo desde as súas casas. Claro que é un momento moi oportuno para dirixirme a todas e a todos vos e desexarvos un Nadal en paz e un Nadal cheo de bons momentos. Pero antes de eso, quería tomar esta palabra pois para agradecer. Básicamente, Alejandro, escoitaba cousas que decías que as fago miñas, os tesoros que temos en Mos, o talento de tantas personas, a música, a nosa cultura, o Camiño de Santiago, o Pazo de Mos. E detrás de min, o meu carón, está o talento de tantas mulleres, de tantos homes, de tantas xeracións, porque veía a Álvaro e veía a Rubén e veía que en Torroso hai persoas de 4 anos e hai persoas que son avós e que pasan dos 80 anos. E iso é maravilloso. Eu quero decirvos que o Concello ten moita sorte. Os veciños e as veciñas de Mos temos moita sorte. Por eso, en esas gracias, teñen que ir dirixidas a esas persoas que fan posible que cada vez sean máis os músicos e as músicas que nacen desa escola. E non son outros que, en primeiro lugar, os pais e as nais, os avós e as aboas que se sacrifican en levar os cativos, os mozos, en inculcar dende a casa os valores da música. Pero casi ao seu lado xa nombraría pois as persoas que voluntariamente lle dan a este Concello ese regalo cada ano, que fan posible que teñamos un conservatorio, que teñamos unha escola de música, que teñamos unha banda de música, que teñamos todo este talento. Querido Iván Grandal, querido Camilo Grandal, queridas tantas persoas que están ao voso lado, a directora Ánxeles, e non podo nomealas a todas, pero nomeando a Ánxeles, nomeando a Inés, nomeando a Rubén, nomeando a Camilo, nomeando a Iván, vos dades conta que estamos a nomear persoas voluntarias, persoas entregadas á cultura deste pobo desinteresadamente. Por iso é unha sorte. Eu vos animo a que non decaiades nunca. Me vades a ter sempre a voso lado, igual que a toda a corporación, a institución Concello de Mos, que está orgullosa de vos, pero fai falta ese ánimo, que non decaia nunca. Veciños e veciñas, rematamos casi o ano e son momentos de pasalo con moitísima precaución, estas festas de Nadal, estas xuntanzas en familia, e por iso tamén vos deseo a todas e a todos moito ánimo, moita paciencia, porque son días que nos gusta estar xuntos, que nos ensinaron a pasalo xuntos, a abrazarnos, a querernos, a poñer encima da mesa para compartir. E é duro ter que asumir a realidade que temos en este momento. Por eso, vos desexo un Nadal pois en paz, un Nadal con cautela, pero que non falte a ledicia, a alegría, a ilusión, a esperanza, que temos que ter todas e todos, a esperanza de que o ano 21 nos traia unha solución para poder recuperar a nosa forma de vivir e recuperar a economía e recuperar a saúde de todas e todos, e os que xa non están, que xa non nos podemos recuperar, pois telos sempre presentes. Querida Feli, que te estou vendo, igual que os compañeiros Baldomero e Alberto que me acompañan, Feli, pois, noraboa, é o teu primeiro acto, como decía Alejandro, Mos ten unha deputada no Parlamento de Galicia e a partir de agora, pois, orgullosos de terte entre nós, xa non só como veciña, sino como valedora deste pobo. Amigos e amigas, que teñades un feliz Nadal, pero sobre todo que non falte a ilusión, decía Rubén, e Rubén é seu pai, e o seu fillo non é Rubén, é Rodrigo. Antes decía Roy, cando falaba de Álvaro, me acabo de dar a conta. A esa ilusión de Roy, esa ilusión desta familia de tanto talento. Querido Antonio e querida Andrea, que non estades no escenario, pero non me quero esquecer de vos,
porque ese é un talento do que tamén estamos orgullosos. Antonio, por suposto, porque ademais é daqui, da terra, é de Mos, e Andrea, pois non é, pero a facemos casi adoptiva porque aquí a temos sempre. Orgullosas, orgullosos, creo que podo falar en nome dos 15.000 veciños e veciñas. Este é un exemplo do que somos. Somos Mos, somos cultura, somos Nadal. Felices festas, unha forte aperta. Gracias, Nidia, gracias, alcaldesa, polas túas verbas e por estar presente nestes dous eventos de Cantándonos a Terra en todos os que virán. E prepárate porque creo que Camilo xa dicía que tiña aí pensado algo para verán, para cando isto esperemos que todo vaya mellor, así que vai haber que seguir, por suposto, preparando e organizando máis eventos, sempre en función das normas, mantendo todas as garantías sanitarias e, por suposto, disfrutando e ensinando o mundo o que sabemos facer. E como sabemos facer, e vamos poñer o broche final neste concerto, vamos facer pois con todos os participantes, con Andrea Pousa, con Antonio Barros, coas pandereteiras, que xa están dispoñidas aquí neste escenario e poden entrar. Antonio e Andrea, fortísimo aplauso para eles. Que xunto coas pandereteiras e coa banda imos finalizar este concerto. Unha cousa moi importante, por favor, ao rematar, vamos a manter exactamente igual as medidas de seguridade, igual que ao entrar, vamos a facer esperar a que a banda se retire, por favor, e despois, escalonadamente, tranquilamente, vamos a ir abandonando o escenario, este multiusos, exactamente por onde entraron, por esa porta que leva todo o tempo aberta para sempre ventilar. Os de abaixo van salindo en función e os de arriba van esperando pouco a pouco para ir salindo. Agradecemoslle enormemente que manteñan todas e cada unha das medidas de seguridade tan importantes. E vamos a poñer este broche final con Lembrando a Fuxan os Ventos, un arranxo de Xosé Carlos Serán con Andrea, con Antonio, coa banda e coas pandereteiras. O arranxo que resalta as varias cancións tradicionais que o grupo lugués Fuxan os Ventos, unha das agrupacións con máis éxito da época, que se achegaba non só á intelectualidade galega vinculada á canción protesta e os cantautores, senón tamén a Galicia máis rural interpretaba nos seus concertos. Sen máis, donas e cabaleiros, grazas por estar aquí. A todos os que nos seguen dende os seus fogares e dende todo o mundo, grazas tamén por estar aquí. Agardamos que pronto poidamos estar xuntos nun gran concerto como este. E lembren, para salir, toda a seguridade do mundo. As cantareiras, Andrea, Antonio e a banda de música xuvenil de Torroso. Bo Nadal. Son libre como as aves, e paso a vida a cantar.
non se pode encadear. El vivía la longe, longe, onde brua bravo mar, e coa súa forza imorrente, onde nos ha de voltar. Eu son libre como as aves, e paso a vida a cantar. Corazón que nace libre, non se pode encadear. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non hai canto tan fermosa, fina que non asovía, aunque as veganas son rechuchío. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non hai canto tan fermosa, fina como un asovía, aunque as veganas son asal, pensé no rechuchío. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta na xa Por eso meu carro non canta na canta, xa por eso meu carro non canta na canta. xa
A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto dalle o rabo. Bailache, Carolina. Bailei, sí señor. Dime con quen bailache. Bailei con meu amor. Bailache, Carolina. Bailei, sí señor. O señor cura non baila porque ten unha coroa. Baile, señor cura, baile, que Deus todo yo perdoa. Bailache, Carolina. Bailei no cuartel. Dime con quen bailache. Bailei co coronel. Bailache, Carolina. Bailei, sí señor. A Carolina é unha tola que todo fai ao revés. Vístese pola cabeza e ispese polos pés. Bailache, Carolina. Bailei, sí señor. Dime con quen bailache. Bailei con meu Xosé. Bailache, Carolina. Bailei, sí señor. No curro da Carolina non entra carro pechado. Na máis entra Carolina co seu cocho polo rabo. Bailache, Carolina. Bailei, sí señor. Dime con quen bailache. Bailei con meu amor. Bailache, Carolina. Bailei, sí señor. Co teu amor, Carolina, non volvas a bailar porque che levanta a saia. É moi mala de baixar, moi mala de baixar, moi mala de baixar. Loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementar, sementarei, loguiño de clarear, en canto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en canto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementar, sementarei, loguiño de clarear, en canto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementar, sementarei, loguiño de clarear, en canto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementar, sementarei, loguiño de clarear, en canto no pobo medre un meniño, un bello e un
Pois ata aquí, donas e cabaleiros, nada máis, moitas grazas e lembren para salir as medidas de seguridade. Nada máis e bo Nadal.